torres, castelos, torres, reises, castelos, marquesas, reises, marquesas, privilexios, loita de clases, clasismo, revoltas, castelos e revoltas, revolta irmandiña, revoltas, pazos, pombais, castelos e fragas, xardíns, paseos en barca, revolta irmandiña, camiñatas, partidas de tenis, pazos, grandes de España, duques da conquista, pombais, camareira maior da reina madre, fragas, gardas da fraga, curas, xardíns, agasallos, perdices, paseos en barca, corzos, cervos, gamos, camiñatas, partidas de billar. Chegaron a Coruña os 12 lustres, cervos que lle enviou o rei de Agasallo o duque da conquista, grandes como de lembranza e lectura, recordo da súa visita a San foros, Sadurniño, duques da e coas conquista. obras, Os cervos son fermosos chanfainas, exemplares, ilustres, chegaron encerrados en 6 grandes gaiolas, e coas obras, chanfainas.